E por outro lado temos a Lucía, a miña prima, unha persoa que é moi introvertida e con moitos problemas para relacionarse cos seus compañeiros no centro. Roberto aproveitase desta situación e fai burla mandándolle mensaxes malintencionados a Lucía no centro educativo. Un día Roberto leva moi lonxe a broma e provoca, difunde unha foto de Lucía entre todos os seus compañeiros e por todo o centro. Isto provoca que a miña prima entre nunha depresión severa e colla medo a sair de casa e de volver ao instituto. Entón, eu quero preguntar, que pasaría se Lucía fora un familiar ou amigo voso, ou que pasaría se os móviles estiveran prohibidos neste momento? Bo día, chámome Iago e somos do grupo dos sofistas e xunto aos meus compañeiros Antía, David e Pablo vimos a defender o porqué deberíase prohibir o uso dos teléfonos móviles nos centros educativos. Empezo cunhas definicións. Que significa prohibir para nós? Creemos que prohibir aplícase para todas as persoas que están no centro durante todo o tempo lectivo, incluindo o alumnado e o profesorado. Referímonos a unha prohibición total no que non se pode mirar o móvil en ningún tempo no que se encontre neste centro. Por que este debate? Un debate sobre os teléfonos móviles non é só unha cuestión de normas e restriccións, é unha reflexión sobre como esta sociedade quere que nós, mozos e mozas, nos relacionemos coa tecnoloxía. Todo o público presente, e xurado incluído, debería chegar a unha conclusión ao rematar o debate. Seguramente outro equipo utilizará o argumento de que os teléfonos móviles poden facilitar a aprendizaxe e que deberíase educar para un bo uso deles. Pero non podemos confundir o desexo coa realidade. Como sociedade debemos sopesar con cuidado os prós e contras antes de tomar unha situación e, nas circunstancias actuais, mirando o que temos ao redor do instituto, non pensamos que se dan as condicións para cumplir isto. Polo que deberíanse prohibir. Para isto baseámonos no seguinte. Os dispositivos móviles poden afectar as seguintes cuestións. As relacións sociais. Os dispositivos móviles fomentan un aillamento nos centros, xa que os alumnos poden estar máis pendentes de estar mirando a un móvil que de socializar cos seus compañeiros, características que lle fan falta para o seu futuro. A educación. Un alumnado considerado con adicción severa pode baixar a capacidade de concentración e, por tanto, o rendemento estudiantil. E a saúde. Isto pode ser algo que non moitas persoas imaginan. Según o mencionado anteriormente, unha persoa cunha adicción pode ser que estea quitándolle horas ao seu descanso por mirar o móvil. E isto pode provocar tanto trastornos físicos como mentais nesta persoa, afectando a súa vida diaria e tamén ao seu rendemento educativo. No noso caso, fixemos unha enquisa no noso centro educativo no que estudamos sobre o uso dos teléfonos antes de dormir, no que 4 de cada 5 estudantes admitiu que utilizaba o teléfono nos momentos previos ao seu descanso. Ou a despertar, 3 de cada 5 persoas o primeiro que fan é revisar o móvil. Sumando isto, danos que máis de un 65% dos adolescentes o primeiro que fan e o último que fan ao rematar o día é mirar o móvil. Con isto, concluímos defendendo que a prohibición do uso dos móviles nos centros educativos é algo positivo, algo incluso necesario para os estudantes debido a que melloranse as relacións sociais entre compañeiros, aumenta o rendemento académico ou incluso obter beneficios na súa saúde, mellorando a calidade de vida diaria destas persoas. E agora, quería pedirlle ao xurado e ao público que gardaron o móvil na mochila, na carteira, no bolsillo ou no bolso ata a entrega de premios ás 7 da tarde. Moitas grazas. Na miña clase, terceiro ESO B do IES Monteneme, teño un compañeiro con diabetes aguda que ten pegado ao corpo un aparello que lle administra insulina cando precisa. Sabedes con que funciona este aparello? Sí, cun teléfono móvil. Na clase.
Ola a todos e todas, eu son Natalia e o meu equipo, o IES Monteneme, estamos aquí para defender a nosa postura que é totalmente en contra da prohibición do uso de teléfonos móviles nos centros escolares. O 8 de xaneiro de 2024, a Xunta de Galicia prohibiu os dispositivos móviles na nosa comunidade. Pero, que se entende por prohibir? Segundo a RAG, prohibir é negar a liberdade ou permiso para realizar algo. Nós opinamos que máis que prohibir, esta Xunta de Galicia debería ensinar a facer un uso correcto e aproveitable dos teléfonos móviles nas aulas e, xa que logo imos expoñer de seguido os nosos argumentos. Velaquí van. En primeiro lugar, facendo referencia ao exordio inicial e segundo a OMS, o 65% das aplicacións móviles están dirixidas á área do benestar. É dicir, facilítanos a vida. Que o meu compañeiro da clase non poida usar o teléfono pode implicar que a súa saúde se vexa prexudicada e incluso de xeito grave permanente. En segundo lugar, actualmente estamos na era da tecnoloxía e o noso futuro vai estar marcado polos dispositivos. Prohibilos nas aulas crea unha contorna pouco realista. Debemos botar man de aplicacións útiles na nosa aprendizaxe diaria, que nos axuden a aprender ou a autoxestionarnos, como por exemplo Daily Bean ou Google Tanks, que son ferramentas coas que xestionar ben as tarefas diarias. Ou outras que desenvolvan a nosa intelixencia creativa e digital, que moitas veces son máis xestiosas dende un móvil ca dende un ordenador ordinario. En terceiro lugar, abogados pola practicidade para que queremos cargar o peso dos ordenadores podendo sacalo do peto. A maioría de nós leva os ordenadores en batería, perdendo tempo nas clases, pero a que a dos móviles sempre está cargada, aínda que estén prohibidos? En cuarto lugar, temos que deixar de ver estes aparellos como un inimigo que hai que eliminar. Os gobernos teñen a obriga de estudar como usar ben os móviles para cada etapa educativa e madurez persoal mediante charlas e formación nos centros escolares. E xa, para rematar, debemos facer referencia á rapazada máis introvertida ou con problemas de relacionarse. Volvendo ao noso instituto, hai algúns rapaces que nos recreos antes da prohibición, aínda estando sós mediante o móvil, víanse máis felices. Agora seguen sós e sen nada ao que correr. Todos sabemos o difícil que é intentar incluir un mozo nun grupo no que non se sinte identificado. Ben, en resumo, a prohibición dos teléfonos móviles é contraproducente e limita o uso potencial educativo. Por tanto, reafirmamos a nosa postura e abogamos porque se permita o uso controlado e educativo dos teléfonos móviles en beneficio da aprendizaxe e o desenvolvemento integral do noso futuro. Grazas. Ben, tras escoitar os argumentos ofrecidos polo equipo contrario e tras falar detidamente cos meus compañeiros, seguimos completamente a favor da nosa postura de que deberían prohibirse os teléfonos móviles nos institutos. Para empezar, o equipo rival menciona que hai que educar sobre o ensino destes dispositivos. Aquí queríamos comentar unha cousa, é que ao mellor, en vez de gastar os cartos e invertir sobre este tipo de charlas para educar sobre estes aparellos, ao mellor sería mellor invertir nunha mellor tecnoloxía en diferentes centros para que, en vez de ter estes teléfonos e xerar os problemas que o meu compañero Iago mencionou na exposición inicial, se podesen ter para a educación e mesmo para esos recursos didácticos dos que tanto se menciona. Ademais, aquí isto xa vai relacionado a outro argumento que deu o equipo contrario de que se reduce o peso e que realmente se texa ordenadores no propio instituto que están cargándose 24 horas, xa non tes ese problema porque xa os tes aí no propio centro. E xa non tes ese problema de que a maioría non os levas en batería porque xa están cargados ali en centros especializados, por exemplo, no meu instituto, os cales se encontran na propia biblioteca. Logo, menciónase que estamos na era tecnolóxica. Eu e máis o meu equipo opinamos desa maneira, que estamos nunha era e non hai que quedar atrás e hai que utilizar estes dispositivos. O malo é que a nosa realidade
é que se ti vas polas aulas a xente non utiliza de maneira responsable estes aparellos e acaba sendo un problema debido a que acaban utilizándose para todo menos para o obxectivo original, como é, por exemplo, ensinar. Se o instituto queda sen electricidade, como podrías cargar o móvil nun corte de luz? O sea, o ordenador, perdón. Bueno, en caso dun corte de luz, en principio o corte de luz non debería ser moi durareiro, moi largo. Entón, en principio, se por exemplo hai un corte de luz durante a noite, pois por exemplo, durante toda a tarde tamén pudo quedar cargando. Entón, realmente un corte de luz non debería supoñer un gran problema a larga. Logo, mencionades o da xente con problemas de relacións. É dicir, que hai xente que parece que se sinte excluída e que se ve máis feliz utilizando o teléfono móvil. Realmente, isto a min pareceme un problema, xa que se deixamos que a xente só se sinta ben e só se relacione co móvil, a larga va a ser un problema coas relacións futuras. Realmente o mellor sería intentar axudar a esta xente a que se relacionase coas persoas que ten cerca da súa clase e coa xente que ten ao seu redor, non deixar que se relacione só co móvil, xa que, como ben mencionei fai uns segundos, sería un problema para a larga. Pero se, por exemplo, esa persoa, os compañeiros que teñen a xente do seu instituto non levanse con el porque teñen personalidades moi distintas, non cuadran e sacan o móvil, non quedan sen nada igualmente. Bueno, o que pasa é que moitas veces as nosas relacións non teñen por que ter a nosa personalidade e os nosos mesmos gustos. Ao final, de feito, creo que pasa na maioría de casos, as persoas coas que mellor te levas, as persoas coas que máis falas, casi nunca teñen absolutamente todos os mesmos gustos que ti. Entón, creo que eso non debe supoñer un problema e sigo refutando que a hora de manter relacións na clase é mellor facer iso que estar co móvil e intentar excluirte e só relacionarte a partir dela. E agora, encantaríame escoitar a seguinte quenda do equipo rival. Hasta aquí. Moitas grazas. Hola a todos e a todas, son Salma do grupo do IES Monteneme e logo de escoitar os argumentos e a primeira refutación do equipo rival, quería ter en conta un dos primeiros argumentos que fixeron, que foi que as relacións sociais da rapazada máis introvertida. Como acababan de refutar, non é hai xente que por motivos externos non é capaz de relacionarse con outras persoas ou que ten outros amigos fora do instituto porque se cambiou de centro por motivos familiares ou outros. Entón, a forma máis fácil de relacionarse sería por mensaxe con eses amigos que ten noutro centro, que sería máis fácil. E despois, según unha adicción, unha baixa capacidade de concentración que dixo o equipo rival, unha falta de concentración non só ten que ser polos móviles, tamén pode ser por problemas de atención ou tamén pode ser un bolígrafo, simplemente tamén podría axudar a ter problemas de concentración. Que pensades respecto a que permitir os teléfonos móviles poida xogar coa saúde mental dos estudantes? Iso vai relacionado con todo o que se lle eduque a esa persoa sobre o que se lle eduque sobre o eso ten todo que ver sobre a persoa, sobre como se lle educa na casa, de como ten que usar o móvil de forma responsable e non facendo ciberacoso, como nomeastedes antes o exemplo de Roberto. Pero, inda así, o móvil sería unha capacidade, axudaría a ter mellores relacións ou simplemente a organizarse mellor. Por exemplo, como dixo a miña compañeira Natalia,
O 65% das aplicacións son dirixidas ao benestar, que nos facilita a vida. E unha persoa con diabetes tamén tería a posibilidade de suministrarse automáticamente insulina ca axuda do móvil. Despois tamén temos algunhas aplicacións como Dailybin ou Google Task que nos axudan a xestionar as tarefas diarias. Perdoa, gustaríame que dixeses a fonte dese 65% de aplicacións que están dirixidas ao benestar. Segundo a OMS, a Organización Mundial da Saúde. Nós tamén temos na clase un compañeiro que non poida usar o seu teléfono pode implicar que a súa saúde se vexa perxudicada. Se non pode usar o móvil, se ten diabetes, non pode usar o móvil, pode hasta chegar a poder morrer porque lle falta a insulina. E agora, volvendo aos nosos argumentos, abogamos tamén pola practicidade, que a maioría de nós leva os ordenadores sen batería, aínda que se poden cargar no centro. Se ti tes tarefas que facer na casa, pois se che olvida cargalo por calquer razón, o móvil é unha cousa que non se che olvida cargar, porque a usas diariamente, e os móviles seguiranse tendo cargados, aínda que estén prohibidos. Hasta aquí a miña presentación. Grazas. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Son Pablo e veño pois un pouco a manter a nosa posición no... Perdoa. Repito. Moi boas tardes a todos e a todas, ao xurado, gracias polo tempo, ao público e ao equipo rival. Son Pablo e hoxe veño a facer a segunda quenda de refutación e un pouco a reforzar ese argumento de que estamos totalmente a favor da prohibición dos teléfonos móviles nos centros educativos. Mencionaban na anterior quenda de refutación o equipo rival que a xente leva o ordenador sen cargar a clase. Eu pregunto, iso non é unha responsabilidade personal? Non é unha cousa de cada un levar o ordenador? Non é a miña responsabilidade se eu levo o ordenador sen cargar? E a maiores tamén mencionabades na vosa introducción textualmente que a xente leva o móvil cargado aínda que estea prohibido. Eu pregunto, se iso non é unha mostra da adicción que temos neses dispositivos, que o é? Porque aínda están prohibidos e os levamos cargados ao instituto, para que se non se poden usar? Bueno, despois diso quería decir... Falaban tamén dun alumno do seu instituto que ten diabetes, un neno con diabetes, que ten as estadísticas de como vai a súa enfermidade no teléfono móvil. Eu pregunto, non debería preocupar máis o común de tantos e tantas nenos e nenas con problemas de saúde mental por culpa do teléfono móvil que varios casos illados en centros específicos que se poden resolver con medidas específicas? Tamén falaban, reincido un pouco nese argumento que daban do illamento, moita xente que está soa nos recreos que antes da prohibición do teléfono móvil pasaban o tempo estando co teléfono e falando con xente que se atopaban a outros institutos. Eu repito e fago hincapé no argumento do meu compañeiro David, que mencionaba que igual é mellor idea destinar eses recursos que podemos destinar a educar sobre o uso do teléfono móvil, a facer charlas, por exemplo, de concienciación desa xente que pasa tanto tempo soa e que non ten con quen falar no centro. Tamén quería mencionar que eu son un alumno de primeiro de bacharelato. O ano que ven vou pasar a segundo e despois teño pensado, como moitos outros alumnos e moitas outras alumnas de bachillerato, facer as probas de acceso á universidade. Nestas probas que están especificamente en papel, únicamente en papel, nas que non se pode usar ningún tipo de dispositivo, ni siquiera se pode usar corrector como Tipex, estamos realmente preparándonos na clase, os alumnos de bacharelato, se nos deixan usar o teléfono móvil na clase para esas probas de acceso á universidade? E logo tamén quería mencionar, así como último argumento, que o teléfono móvil é
un problema demostrado nas aulas. Nos fixemos unha enquisa no noso instituto no que falamos con máis de 70 profesores que hai no centro, e o 80% considera que o rendemento dos alumnos baixa considerablemente co uso do teléfono móvil e que a prohibición podería aumentar ese rendemento moito. Temos que, bueno, repito tamén o que decía o meu compañeiro Iago, que temos que falar da realidade. Non podemos irnos a casos hipotéticos, a realidades utópicas, porque non ten sentido. Temos que falar do que temos, e o que temos é unha adicción co teléfono móvil. Moitas gracias. Temos 2 minutiños. Ai, non, perdón. Hoxe estou fatal. Si tes razón, Basti, si, disculpa. Xa iba a irme a pausa. Hola. Hola a todos de novo. A miña pregunta é se esa enquisa é realmente real ou me acabadela de inventar para facer máis argumentos. Relacionado coas charlas, sí, máis métodos e máis recursos didácticos. Perdón. É unha enquisa real feita por nós, por todo o equipo, no instituto, no centro enteiro, hai unha semana máis ou menos. Preguntamos a máis de 700 alumnos e a máis de 70 profesores, entón sí, son datos... Vale, ao mellor, sí, as charlas serían de axuda para esas persoas que non son capaces de relacionarse, pero o uso do móvil tamén se usaría para recursos didácticos. Relacionados coas probas de acceso á universidade, o uso do móvil faría para que na clase se pudesen acceder a recursos. Para que na clase se pudesen acceder a máis recursos de máis rápida forma, porque como teño entendido, en primeiro bacharelato non se dan ordenadores para os alumnos. De que nos serviría de cara á preparación das probas de acceso á universidade empregar recursos que están en formato digital se logo chegar ao propio exame e está terminantemente prohibido? Sí, pero eses datos, unha vez chegados ao exame, necesitarías sabelos de memoria e non acceder a un uso do móvil. Tamén os tes en formas de libros, pero o uso do móvil sería como máis fácil de forma de acceder sen necesidade de ir buscando por capítulos ou así. Despois, relacionado coa saúde mental, o uso do móvil sí, pode crear adiccións, pero iso todo ben depende da forma de que cada un o use. Moita xente non ten unha adicción ao móvil, senón é severa, e se a ten é por motivos externos, por algo que lle pasou, ou iso, non é que ti un día colles e empezas a andar co móvil e de repente tes unha adicción, mas eso valo controlando ti se queres ou non. Entonces, a prohibición dos teléfonos móviles é contraprudente e limita o noso potencial educativo. Mencionas que a adicción, bueno, faz un pouco alusión a que unha adicción é decisión de cada un, porque cada un decide se é adicto ou non. Eu pregunto, a xente, por exemplo, que é adicta a drogas ou que é adicta a outro tipo de cousas, é adicta tamén voluntariamente? Se ela decidiu probala naquele momento, será porque sí, e se ela decidiu seguir comprando nese sentido, será porque ela quixo, aínda que o seu corpo necesitase. Se non, buscaría unha axuda para poder librarse desa adicción que se haría. E se esa persona non ten acceso a axudas? Ahora mesmo existen axudas en todo tipo. Por exemplo, aquí en Carballo, de onde vimos nós, temos Vieiro, que é unha sociedade, bueno, unha empresa sen ánimo de lucro que presta axuda a todo tipo de drogodependentes para tanto temas xudiciais como outros tipos de temas como políticos e todo eso, para poder axudar a sacar desa adicción. Polo tanto, reafirmamos que a nosa postura totalmente en contra desta prohibición e abogamos porque se permita o uso controlado e educativo dos teléfonos móviles en beneficio da aprendizaxe e desenvolvemento integral do noso futuro. Moitas grazas. Ola, son Laura do IES Monteneme. Unha vez máis, chegada a este punto, concluímos este debate reafirmando nas nosas ideas iniciais. Non podemos deixar de lado os móviles ou aparellos electrónicos deste tipo no ámbito escolar, porque
van ser un elemento fundamental e do que non podemos prescindir na vida adulta. Canto antes saibamos manexaros e sacarlles todo o proveito para o noso benestar, mellor nos irá. Lembro as ventaxas deste dispositivo. 1. Son útiles para a nosa saúde. Como ben citamos con anterioridade, unha aplicación ben xestionada pode salvarnos a vida nun momento dado, como a do noso compañeiro. 2. Son eficaces para a autonomía persoal, mediante axendas prácticas e axeitadas á idiosincrasia de cada quen. 3. Axudan no desenvolvemento da nosa imaginación, creatividade digital e aspectos fundamentais no noso futuro social e laboral, máis inmediato. Deste xeito, non compartimos argumentos contrarios como que os dispositivos afectan as relacións sociais e afectan na educación e na saúde. Finalmente, creemos con rotundidade que temos que deixar de ver os móviles como un inimigo, que hai que combater e pedir aos gobernos e administracións públicas que traballen duramente para crear políticas e protocolos digitais, fiables e adaptados ás idades máis vulnerables, como pode ser a nosa. Mozos, mozas, equipo contrario, por todo dito, o IES Monteneme di non a esta injustificada prohibición. Moitas grazas. Moi bo día, eu son Antía e despois de escoitar moi atentamente todos os argumentos dados por o IES Monteneme, veñemos dicir que seguimos totalmente de acordo coa nosa postura a favor da prohibición dos teléfonos móviles nos institutos. Para empezar co debate, a nosa compañera Natalia dou 4 argumentos, que estamos na era tecnolóxica, o peso na mochila ou o coordenador que non está cargado, os problemas de saúde como a diabetes e a diversidade, é dicir, as persoas que se sinten soas nos grupos. A isto, os meus compañeros David e Pablo refutaron. A era tecnolóxica refutaron que non negamos que este aí, pero pensamos que estar nesta era compre unha responsabilidade que ahora mismo non acadamos. Respecto ao cargar o peso na mochila, os meus compañeiros falaron sobre que nos institutos acostuma haber carros onde cargar os portátiles, ademais de que hai cables na biblioteca para que estemos outros portátiles a nosa disposición. Ademais, que móstranos que están dándolle máis importancia ao móvil que ao ordenador, as nosas compañeiras. Despois, falóse de problemas de saúde, como por exemplo a diabetes. Nos falamos de que un problema de adicción, ao que elas máis ou menos apoiaron falando de que había máis énfase en cargar un móvil que en cargar un portátil para uso lectivo. Pensamos que nos casos deste tipo como de diabetes debemos falalo cada un con un profesor para buscar unha medida axeitada específica. Non ten nada que ver con que todos os móviles deban de estar permitidos. E despois, sobre que as persoas se sinten soas nos grupos, nos refutámoslo dicindo que habería que buscar unha solución non en buscar charlas para educar os móviles e darlles ese momento de seguir soas nos institutos, senón que habería que buscar a maneira de facer charlas para concienciar as persoas de que non podes pasar que alguén se senta mal no seu propio centro educativo. Despois, para acabar, quería darlles gracias aos técnicos, ademais de citarvos unha frase de Aristóteles. O obxectivo deste debate non era gañar, era buscar a verdade. E aínda que somos os sofistas e tenemos mal relación con el, estamos moi de acordo en eso. Por último, quero vos facer unha pregunta. Este debate empezou ás 10 e antes de ir a comer acabou ás 2 menos 20. Cantos de aquí estiveron sen utilizar un móvil nese período de tempo? Moitas gracias.